Imos agora co resultados do fútbol en preferente no Grupo Norte, onde houbo empate do Noia e derrota do Puebla. O Noia só logrou sumar un punto no seu encontro co Sofán. O partido disputado Noia rematou co marcador a cero. Foi anulado un gol ao equipo visitante por fora de xogo. Na primeira parte, o Puebla quedaba en inferioridade tras a expulsión moi discutida de Aguado. O primeiro tempo foi moi igualado, con máis profundidade no xogo por parte dos carballeses. Na segunda parte, os de José Manuel Pose apretaron, creando boas xogadas e complicando as chegadas a porteiría ao sofán. Con este empate o Noia perde o segundo posto da clasificación e con el o ascenso directo a terceira, que tratará de recuperar nas próximas xornadas. O domingo día 3 xogará co morto. Peor sorte correu o Puebla, que perdeu co resultado de 1 a 3 co montañeros. Con importantes baixas no plantel, o Puebla plexou duro por facerse co partido e cos puntos, que a medida que avanza a liga se fan máis importantes. Gerberta anotaría o primeiro gol da tarde para o equipo visitante no minuto 30. O 0 a 2 non tardaría en chegar, sería no minuto 37 por medición de Juan. O resultado do 0 a 2 marcharía o descanso. Na segunda parte o Puebla recortaba a diferenza cun gol de Queiruga de Vaselina. Corría o minuto 85, dous minutos despois Javier anotaba o terceiro de Montañeros. O Puebla ocupa a 14ª posición na clasificación con 28 puntos. O domingo enfrontarase ao Sofán.